Hai unha semana que estábamos a vivir un dos luns máis negros dos últimos anos en Galicia, con 7 días para reflexión. Dende a Deputación de Pontevedra anunciaron hoxe que na reunión á que asistirán mañá, convocada polo delegado do Goberno en Galicia, solicitarán que se decrete na nosa comunidade como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil. Situación de riesgo colectivo sobrevenida por un evento que pone en peligro inminente a personas o bienes y exige una gestión rápida por parte de los poderes públicos. Una gestión rápida por parte de los poderes públicos para atenderlas y mitigar los daños y tratar de evitar que se convierta en una catástrofe. Desta maneira, as axudas aos damnificados serían dun xeito directo e rápido, soamente coa aprobación deste decreto do 2015 no Consello de Ministros. Lo que habría que hacer de forma inmediata, y me llama la atención que nadie lo haya dicho todavía, es declarar esa zona como zona afectada gravemente por una emergencia de protección civil, que es lo que voy a pedir en esa reunión. Le voy a pedir al delegado del Gobierno, y si allí está la Xunta, que supongo que sí, y si allí está el Gobierno de España, que supongo que sí, les voy a pedir y les voy a preguntar por qué no han puesto en marcha esta declaración de zona afectada gravemente por una emergencia de protección civil porque es muy fácil, además, declararla. Por tratarse dunha lei que fala de tres necesidades básicas, a anticipación, a prevención e a coordinación. Unha lei que agarda que o Consello de Ministros aprobe canto antes para a nosa comunidade. Que se haga en el siguiente Consejo de Ministros, ya inmediata, que como supongo que en esa reunión va a estar el Gobierno de España y la Xunta, pues que lo promueva de facto el Gobierno o que lo solicite la Xunta, pero que vaya al siguiente Consejo de Ministros y que al menos se apliquen todas estas medidas, que están ya en la ley, ¿eh? Entonces no hay que hacer nada más que aplicar la ley que está aprobada. Por lo tanto, cumplamos las leyes, ¿no? Dende a Deputación non entenden por que o PP non sacou á luz esta nova lei que axudaría moito a Galicia tras a vaga de lumes. Silva quixo lembrar unha vez máis que as competencias en materia de incendios son única e exclusivamente da Xunta de Galicia e do Estado e que as dúas administracións non poden seguir botando balóns fóra e deben asumir responsabilidades.